nada él por sí mesmo e vir aquí a expoñer a súa posición, si non é o que lle pon alguén que pone a Wikipedia, como xa demostramos en unha comisión, máis dunha vez, ten narices, que nos acuse os demais de vagos. Incluso unha persoa que é capaz de saltarse polo forro o acordo da mesa do Parlamento e non utilizar os medios de transporte da mesa para cousas que non tengan que ver con actos oficiais. Por tanto, aqueles que acusan os demais de traballar, que se apliquen o conto, que traballen un pouquiño, que fagan as cousas, que non veñan aquí a tomarlle o pelo. E despois, que cada vez que este grupo toma unha iniciativa en defensa dos traballadores, vostedes digan que non facíamos nada, no 2009 no bipartito, home, por desgraza para nós, sabe, no 2009 todavía estaba en proceso de... non sei como chamarnos, porque en 2009 ni siquiera sabíamos que iba a existir AGE. Pero, dende logo, o que xa é bastante lamentable é que vostede di que é absurdo, absurdo, dixo, non sei o que significa, pero dixo, é absurdo que se traiga esta iniciativa cando hai un proceso de negociación. Home, a lei plantea que o proceso de negociación se comece no 2010 cun plazo de 2 anos. Polo tanto, eu creo que ese proceso de negociación ni siquiera se deu comezo. Pero que se hai unha tomadura de pelo que me diga vostede que non apoia, porque non vai a ser que o proceso de negociación dê unhas condicións mellores que a de persoal laboral da Xunta. Mire, non me tome o pelo, Non me tome o pelo. Porque eu pode ser que sea un deputado novata, pero gilipollas non son. E, dende logo, todavía descoñezco ninguna iniciativa do Partido Popular ou Partido dos Traballadores, como dixeron últimamente, que mellore as condicións laborais de calquera traballador deste país. Ninguna. Nunca. Nunca foi así. Pero, dende logo, non se invente as cousas. Porque non se inventa as cousas, se vostede vai ao que é a Constitución de Seaga e os seus objetivos, en ningún sitio deses objetivos pon que sexa un equipo de reforzo para situacións de risco extremo. Vostede ten unha capacidade enorme para inventarse as posicións que defenden según que cousas. E, ademais, inventa incluso a norma. Cando vostede me dice como é posible que a lei estea referida á situación orzamentaria, dígame donde. Dígame onde, artículo, parágrafo concreto, se é capaz, se é que algún día leu a lei, que é outra cousa que eu divido, que algún día leu máis alá do extracto que lle dan para comparecer aquí. Pero, sobre todo, a mí me gustaría que me diga por que vostede non quere cumplir con algo que dice simplemente mellorar as condicións laborais dos traballadores. A segunda cuestión que se plantexe é, ante a situación de risco evidente, creemos que é necesario que este servicio teña un elemento de prevención. E é imposible facer prevención en xullo e agosto. Señor Fajardo, vai rematar o seu tempo. Posiciónese sobre a enmenda socialista, por favor. Pero me quedan 20 segundos, deixame tempo de sobra. Por isto, xa, isto, de verdade, que ao nivel... Bueno, non digo nada, porque me quedan 20 segundos para falar do que iba a falar. Estaba planteando a necesidade de que se dé maior capacidade de contrato ás persoas, non só pola súa situación laboral, sino para mellorar a situación dos nosos montes. E me daba tempo de sobra, antes de que vostede me cortara con alguna intencionalidade, a decirle aos compañeros do Partido Socialista que aceptaba íntegramente a súa emenda como sustitución do noso punto 2, pero que, dende logo, aquí, a capacidade de liberdade de expresión para cada un, según quen fale, pois máis nada. Moitas gracias, señora Presidenta. Proposición non de lei.